É incontestable que a través da educación se consegue rescatar as persoas en risco de exclusión social. Acadar o nivel de coñecementos que certifica o graduado de educación secundaria permite unha mellor inserción laboral ou acadar unha mellora profesional. Entre outras cousas, é condición indispensable para acceder a moitos postos de traballo convocados pola Administración Pública. En Mos, os cursos municipais para os que as persoas maiores accedan á educación secundaria son a través da contrata cunha empresa externa cun alto custo para o estudiante. Mentres nos concellos da contorna como Nigrán, Cangas, Moaña, Redondela, O Porriño, Tui ou Vigo, estes cursos realízanse nos institutos de educación secundaria públicos organizados pola Consellería de Educación e, en algúns casos, se complementan con iniciativas propiamente municipais, resultando gratuitos en vez de onerosos que son en Mos. Máxime se temos en conta a complicada situación económica de moitas e moitos dos que se inscriben nestes cursos. Por iso, solicitamos ao Goberno Municipal que inste a Consellería de Educación a que poña en marcha a enseñanza secundaria para adultos no Instituto de Mos. Tamén solicitamos que ata que sea impartida o Goberno Municipal subvencione ata a gratuidade os cursos de preparación a desempregados e cobradores de risga ou prestacións similares que asistan ás clases. A nosa xente, sobre todo os máis desfavorecidos, teñen que ser unha prioridade.